Ola a todos. Houbo un tempo no que a lingua galega tiña tanto prestixio e tanto peso que ata os reis escribían os seus poemas en galego. Fálovos dos séculos XII e XIII, cando os trovadores e os xograres ían á corte a cantar as súas cantigas en galego portugués. Aquelas cantigas, algunhas eran compostas por eles e outras eran de orixe popular, como as cantigas de amigo, que eran as que cantaban as mulleres, para demostrar as súas paixóns, as súas esperas, as súas relacións cos seus amados, os que chamaban amigos. E todo isto a que ven? Pois ven a que un grupo de artistas decidiu recuperar aquelas cantigas de amigo e traérnolas de volta neste libro disco que é maravilloso. Unha das culpables foi Socorro Lira, que é unha artista brasileira que un día quedou prendada polas cantigas de amigo. Outra é Ría Lemaire, unha investigadora holandesa. E ademais contaron coa colaboración de Ponta nas Ondas, que é unha asociación galega. O caso é que Socorro puxolle música e ritmos aquelas cantigas e pediulle a unha serie de artistas galegos, brasileiros e africanos que colaborasen neste traballo. O traballo foi presentado aquí, na illa de San Simón, un lugar que ademais aparece nunha das cantigas máis famosas, unha na que unha moza conta que quedou atrapada polas ondas do mar de Vigo mentres esperaba o seu amado. Así que, con moito amor e moito ritmo, hoxe imos recuperar as cantigas que cantaban as mulleres galegas hai 900 anos. Ondas do mar de Vigo, vestes o meu amigo. Ai Deus, se ele vier cedo. Ai Deus, se ele vier cedo. A illa de San Simón desprende unha enerxía extraña. As sensacións case se respiran. Aquí vivirán os templarios. Foi saqueada polos piratas e testemunha impasible de grandes batallas. Foi lugar de sufrimento de leprosos e de morte para moitos presos republicanos durante a Guerra Civil. Foi tamén lugar de amores imposibles, de inspiración para poetas e agora un lugar tamén para música. Mirando o mar de Vigo, celebrouse un concerto coas cantigas de amigo, pero musicadas con ritmos alegres e sensuais chegados do trópico. O concerto serviu para presentar un libro disco chamado Cores do Atlántico. Nel plantexanos unha nova tese sobre a procedencia destas cantigas. Sempre nos contaron que foran compostas por trovadores medievais como Mendiño ou Martín Codax, pero quizáis non foron eles, senón elas. En todo caso, o libro rescata un tesouro literario que axudaron a desenterrar músicos galegos, brasileiros, africanos, coa colaboración da Asociación Ponte nas Ondas. Grazas a eles, podemos embarcar esta noite cara a illa de San Simón para deixarnos namorar pola música. O que Ría Lemaire di é que esas cantigas, nas súas orixes, eran cantos de mulleres, que despois os trovadores recolleron ou asinaron dunha forma escrita, pero na súa orixe era un canto de mulleres. E este libro, disco, ven recuperar esas voces. É que as ilumina un pouco, non? Sí. Porque é ese tema que todos estudiamos en algún momento na escola, no instituto, dices, cantigas de amigo. Claro, todo o mundo asociaba as cantigas de amigo a algo moi pesado, moi denso. A un señor trovador que estaba ali na corte, cantaba para o rei. Eu creo que todo o que as mulleres aportan é esa luminosidade, non? Que xa estaba na orixe das cantigas, que son fermosísimas, e que agora con estes ritmos brasileiros, eso reviste de algo moi atractivo para a xente de calquera idade, non? Hai ondas que eu vim ver. Se me souberem dizer por que tarda o meu amigo sem mim, por que tarda o meu amigo? Porque há ondas que eu vi mirar. Se me souberem contar por que tarda o meu amigo sem mim. O João tem uma versão. Por que tarda o meu amigo? Ondas do mar de Vigo, vestes o meu amigo. Ai Deus, se ele vier cedo. Ai Deus, se ele vier cedo. Ondas do mar levado, vestes o meu amado. Ai Deus, se ele vier cedo. Ai Deus.
Diz o meu amigo, ele por quem suspiro. Ai Deus, se ele vier cedo. Ai Deus, se ele vier cedo. Vistes o meu amado, por quem tenho esperado. Ai Deus, se ele vier cedo. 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 Ai ondas que eu vim ver, se souberem dizer por que tarda o meu amigo sem mim, por que tarda o meu amigo. Ai ondas que eu vim mirar, se me souberem contar por que tarda o meu amigo sem mim, por que tarda o meu amigo. Eu estou impresionada. Esa é a illa de San Antón e esta é a illa de San Simón. Estamos na illa de San Simón. Este sitio que está cargado de enerxías positivas, de amores, de mortes, un pouco de todo, non? É un luxazo estar aquí. É un epicentro, digamos, do que é o patrimonio cultural galego-portugués, non? É dicir, desta illa pois hai un monumento literario como é a Cantiga de Mendiño. Sería meu na ermida de San Simón e cercaronme as ondas grandes do mar, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, case é inevitable, non? Porque eu creo que é a cantiga que de alguna forma resume todo o encanto que ten esta illa e tamén o dramatismo, non? Dramatismo da propia cantiga, pero dramatismo tamén Esta cantiga que fala dunha moza que ven a illa de San Simón a esperar o seu amor, pero que se ve sorprendida pola marea alta, polas ondas do mar de Vigo. Polas ondas do mar que fan que ela pense que vai a morrer, digamos, afogada nesas ondas, que hai quen quixo ver que eran as ondas da desesperación porque o seu amigo non chegaba. Entón, digamos, é a cantiga, digamos, que aínda sigue hoxe dando pé a múltiples investigacións por esa lectura simbólica ou esa lectura explícita, non? Sentada na capela de São Simão, cercaram-me as ondas que grandes são, esperando meu amigo. Este fermoso canto de amor que hoxe se escoita na illa de San Simón ten máis de 800 anos. A paisaxe que se contempla arredor seguro que cambiou en todo este tempo, pero se hoxe unha moza sufrir a longa espera polo seu amado, as sensacións serían moi semellantes. En Cores do Atlántico puxeronlle música a ese penar, a unha das cantigas de amigo máis coñecidas, atribuída a un trovador galego que viviu no século XII, Mendiño. Desde o século XII ata o XV, escribir cantigas como esta en galego-portugués estaba de moda, e non só en Galicia. Os trovadores do Reino de Castela e do Reino de Portugal cantaban en galego-portugués. Ollo, os trovadores e tamén os reis. En Castela, o gran Alfonso X o Sabio recompilaba e escribía cantigas como as de Santa María e en Portugal facía o rei Don Dinís. Naquela época estes cantos eran moi novidosos, sobre todo pola súa estructura na que se repetían e se encadeaban os versos. Eran cantigas de éxito na Europa medieval, nun tempo no que o galego-portugués vivía nos mellores palacios. Descríbeme un pouco ese mundo no que os reis facían poesías en galego-portugués. Claro, é dicir, a nosa lingua era unha lingua de prestixio, pero tamén era a lingua do povo, é dicir, era unha lingua, digamos, transversal entre as diferentes clases sociais, non? En ese sentido, eu creo que é un exemplo, non? Hoxe, pois, que Cores do Atlántico sexa tamén
unha ferramenta didáctica importante non só en Galicia e en Portugal, tamén no Brasil, que o vai ser, ou en Mozambique, onde moitas xeracións pois están a estudar con admiración estas cantigas, non? Eu non sei, alguén pode pensar que o mellor dentro de 100 anos ou de 200, pois nin as cantigas, nin as lendas, nin a lingua pode ter ningún sentido. Eu creo que o futuro da lingua está garantizado precisamente por esa universalidade, é dicir, porque a nosa lingua ten estas manifestacións que nos permiten chegar ao Brasil, que nos permiten chegar a Angola, a Mozambique, porque con este patrimonio das cantigas nos temos a nosa carta de identidade, que é unha referencia en todo o mundo, non só nas universidades, nos institutos, nas escolas secundarias, millóns de alumnos están aprendendo, están estudando ano tras ano pois estas cantigas. Entón, que mellor que nós, desde Galicia, pois as ofrezamos para o mundo, non? Se as estudan polo mundo, como non nos vamos a querernos? Claro. Vamos, irmão, vamos brincar à beira do lago onde eu vi andar. Indo às aves, meu amigo. Indo às aves, meu amigo. Desde a Idade Media foi o mar quen puxo en contacto a lírica galego-portuguesa co resto do mundo. A literatura navegaba nos barcos que cruzaban o océano buscando a expansión de imperios como o portugués e o español. Despois viaxou tamén nos barcos da emigración. Séculos máis tarde, músicos e poetas do mundo navegaron en sentido contrario na busca das raíces da súa lingua. E foi así como se atoparon coas cantigas galego-portuguesas. Un grupo deses artistas, animados por Socorro Lira, decidiron xuntar as palabras, os sentimentos e os ritmos comuns e as augas do mar trouxéronos de volta tons cálidos de América e de África. Música feita de todas as cores do Atlántico. Eu sou a Teresa, venho do Porto, toco desde pequenina e comecei há uns anos atrás a tocar gaitas de foles. Eu nasci em Moçambique e vim para Portugal em 78. Por isso considero-me um luso-moçambicano. Bom, eu sou de Salvador, na Bahia, nordeste do Brasil. E na Bahia, especialmente, a cultura afro-brasileira é muito forte. Já fiz algumas amizades via internet com outros gaiteiros daqui. No fundo, estamos mais ou menos todos um bocadinho ligados. Adorei o convite. Foi bom para mim porque eu dei um mergulho nessa irmandade, né, do português, da origem, né? Nós não somos nem galegos, nem portugueses, nem moçambicanos, acho que pertencemos todos a uma mesma pátria. Eso contradice un pouco esa teoría de eso de defender o patrimonio galego-portugués, que é algo que pode sonar localista para moita xente. Isto contradice totalmente, porque estamos falando de algo universal, global, nos mundos nos que vivimos. Exactamente. Eu creo que, de alguna forma, a nova Eurorrexión, Galicia Norte de Portugal, ten ese potencial, porque xa o tivo na Idade Media, é dicir, xa fomos unha cultura universal. Por tanto, eu creo que debemos esquecernos de localismos e de límites xeográficos. O noso patrimonio é o patrimonio común galego-portugués. Non é o patrimonio só de Galicia ou só do norte de Portugal. É un patrimonio compartido por outras comunidades, non? E aí está a riqueza. Cantos na maré, sons da nossa fara. Cantos na maré, são cantos e mais nada. Ai, lelele, ai, lelele, ai, lelele, ai, cantos na maré, Cantos da Guiné, sons de Cabo Verde, cores do Brasil, Maducas de Portugal. Ai, lelele, ai, lelele,
sol de Moçambique, ondas de Timor, nos sons da nossa fauna. Chégate a mi marucha. Socorro Lira, Joao Afonso e Teresa Paiva son músicos que non naceron en Galicia, pero viñeron mostrarnos as cores do Atlántico. Encontrámonos con eles unhas 3 horas antes de comezar o concerto, xusto antes de embarcar cara a illa de San Simón, pasando algo de frío no peirao de Cesantes. Aquí atopámonos tamén con Uxía Senlle, ela tamén tiña que estar no concerto. Cada un destes artistas percorreu un camiño distinto ata chegar aquí. E tanto Socorro como a Teresa e Joao estaban emocionados. Para eles, cantar nesta illa, no lugar onde naceu unha cantiga na que unha muller lle cantaba ao seu amigo hai centos de anos, era algo moi especial. E claro, mentre se achegaba o momento de embarcar, superaban os nervios da espera da maneira que mellor saben, cantando. Estamos aquí agardando o barqueiro como se fósemos mozas medievais. Imos cara a San Simón, a illa de San Simón, o lugar perfecto, non? É como voltar a relembrar esa cantiga de amigo tan celebrada, non? Sedíame eu na ermida de San Simón e cercárame as ondas que grandes son. Não tenho barqueiro nem serema, ficarei aqui a esperar eu, esperando o meu amigo. 8 séculos a menina esperando aí. Unha das cosas que chama a atención deste libro, de Cores do Atlántico, que aquí mestúrase efectivamente as cantigas galego-portuguesas do século XI-XII, pero que o proxecto está levado adiante por unha muller brasileira, participa alguén de Guinea, xente de Galicia. É un pouco curioso, non? Que é isto, Cores do Atlántico, exactamente? Que é? Pois é unha nova interpretación das cantigas galego-portuguesas medievais que saíron de entornos como este no que agora estamos e que, abordado por mulleres do século XXI, pois o que intenta é rescatar as voces daquelas outras mulleres que viviron tamén neste territorio e que tamén cantaban. E hoxe podemos ofrecerlle ao mundo, pois desde este entorno maravilloso da illa de San Simón e da ría de Vigo, pois unhas cantigas pois con unha nova sonoridade, con novos ritmos. Decía outro... Cando menos curioso, non? Mezclar o que cantaban as mulleres hai 900 anos con ritmos brasileiros. Exacto. O outro día decía Carlos Blanco que por fin as nosas cantigas son divertidas, non son... E son a fresco, non? Exacto, soan con ritmos novos e que eso fai que poida chegar moi ben pois a todas as xeracións, non? Todas as asas do mundo de amor. Você que faça subidinha. E agora já não faço. Chegou nosso barqueiro! Na guitarra, por favor. Coa barca e o barqueiro listo, comeza a travesía sobre as ondas da ría. Saímos desde Cesantes e poñemos rumbo fixo á illa de San Simón. Xa vai quedando menos para o concerto e hai alguén que vive este momento dunha maneira moi especial. Socorro Lira. Ela foi a encargada de coordinar os músicos e preparar o concerto. Foi tamén quen previamente seleccionou as 16 cantigas que hai no disco de Cores do Atlántico e quen lle deu ese aire de mestura galega, portuguesa, africana e brasileira. E por que o fixo? Pois porque un día comezou a tirar do fío da súa lingua e chegou ás cantigas medievais. É surpreendente que o lançamento desse trabalho seja aqui, depois de 4 anos. A primeira vez que eu vim aqui foi em 2006, quando vim conhecer a Galícia, a geografia de que tratam as cantigas do amigo, né? Muito especialmente Vigo, por causa das ondas. O mar de Vigo, este é o meu amigo.
E eu me senti em casa, o fato de poder falar também português e ser compreendida, de compreender em português. Sabe que o meu nome, Socorro, eu só encontrei, além do Nordeste brasileiro, eu só encontrei aqui. Deve ter no norte de Portugal também, mas ainda não encontrei. Mas aqui eu já encontrei pessoas que têm o meu nome. Terei que investigar, de repente fomos daqui para lá, né? Sentada na capela de São Simão, cercaram-me as ondas, que grandes são. Eu esperando meu amigo, estando na capela diante do altar, cercaram-me as ondas do grande mar. Eu esperando meu amigo, e cercaram-me as ondas, que grandes são. Não tenho barqueiro, não tenho não. Eu esperando meu amigo, e cercaram-me as ondas do alto mar. Não tenho barqueiro, nem sei remar. Eu esperando meu amigo, não tenho barqueiro, nem remador. Morrerei Formosa no mar maior. Eu esperando o meu amigo. Não tenho barqueiro, nem sei remar. Morrerei Formosa no alto mar. Eu esperando o meu amigo. E cercaram-me as ondas, que grandes são. Não tenho barqueiro, não tenho não. Eu esperando o meu amigo. Luna vai encoberta, meu amor, vamos lá ver. E a luna vai encoberta, meu amor, vamos lá ver. Non te fies, rapariga, yo le do pedreiro. A tese central de Cores do Atlántico é unha novidosa investigación da profesora Ría Lemer. Ela defende que efectivamente foron os trovadores os que escribiron as cantigas, pero que en realidade estas xa existían previamente. O que les fixeron foi recoller e interpretar pezas que cantaban as mulleres, pezas dunha tradición oral de hai máis de 900 anos. A profesora Lemer apunta que xa na Idade Media as mulleres lle cantaban a vida e o traballo, igual que as mulleres de agora. Cantos que falaban de labores e de amores e que despois os trovadores plasmaron nas históricas cantigas de amigo. ¿Qué le pasa a mi amante que aún no me vino a ver? As mulleres galegas e do norte de Portugal eran todas poetas. Eran poetas, claro, e entón a min iso tamén me enche de orgullo, de repente descubrir que as nosas antepasadas eran creadoras, eran poetas e que de algún xeito todo o traballo que estamos facendo agora enlaza tan directamente con elas, non? E a mí fíxeme moita gracia tamén, agora lembrando, unha das teses de Ría, como ia dicir un nobre na corte, bailémonos xa todas tres, hai irmanas, Eu creo que ou eso, amigas, eu creo que eso pensamos todos que lemos alguna vez unha cantiga de amigo, en algún momento, eu teño comentado, a mí parecíanme tan femeninas aquelas cantigas que non me imaginaba o trovador dicindo eso. Sí, é curioso, non? Porque probablemente
que sexa verdade, non? A teoría de Ría. Ademais, leva moitos anos estudiando, quero dicir que non é unha teoría froito dunha visión feminista exclusivamente, senón é moi académica e, en fin, con anos de estudio, incluso dos nosos cancioneiros, porque ela o que fai é comparar eses cantos de traballo moi antigos de aquí, que creo que cantaban as mulleres galegas e do norte de Portugal, con esas cantigas de amigo. E entón é cando ela realmente se dá conta de que hai moito paralelismo aí, moita semellanza e que probablemente a autoría sexa feminina, non? Pero, en fin, eu tampouco Iso é unha teoría, bueno... É unha teoría un pouco transgresora e provocadora, pero eu creo que está moi ben darlle a volta ás cousas, cuestionarse tamén o que está establecido e por que non... Se isto ocorreu, en todo caso, deberíamos agradecer a Martín Codas, a Mendiño, que registraran. Por suposto. Que fixeran esa recollida, non? Que fixeran esa recollida e que a mostraran ao mundo, non? Que son xoias da literatura universal, non? No libro de Cores do Atlántico, Ría Lemer analiza polo miúdo o ritmo e o universo que describen as cantigas de amigo. E ollo porque as palabras estaban cargadas de simboloxía e de segundos significados. Por exemplo, cando din meu amigo, estánse referindo ao seu namorado. Bailar debaixo dunha veleira fai alusión a un ritual de fecundidade e o cervo representaba a virilidade. Todo un universo poético, moi feminino, moi sensual e que plasma unha liberdade que hoxe nos podería sorprender. E sí que é certo que en algún atopábase que a nai, pois, de alguna maneira, incitaba pois, a que a filla tuvera encontros sexuais mesmo co amado. Era un, non sei, algo que me sorprendeu moito, porque... Moi revolucionarias, non? Sí. Nese aspecto, non? E eu creo que mellor había un sentido máis libre da sexualidade, non? E creo que é hora de recuperar un pouco ese sentido lúdico da vida, non? E que as nais lle digan ás súas fillas pois que saian a divertirse e a disfrutar da vida, non? A bailar debaixo dunha veleira. A bailar debaixo dunha veleira. Dance, filla, que prazer terá ante o vosso amigo, muito amará. Dançarei eu, mãe, por você mandar, mas não entendo uma coisa que tem dele viver pouco, muito lhe agradar, pois me mandaste dançará, meu bem. As cantigas de amigo teñen moitos séculos, é certo, pero antes que calquera cantiga de amigo xa existían os chamados consellos de nai. Xa vistes que nestas cantigas o papel da nai como confidente da namorada estaba moi presente. A nai de Socorro Lira non puido vir ata a illa de San Simón, está no Brasil, pero a pesar de estar separadas polo Océano Atlántico, Socorro tena moi presente. A nai das confidencias, a dos consellos, a dos segredos, e no seu caso tamén a da súa inspiración. Iso non cambiou desde o século XIII ao XXI, unha nai, sempre unha nai. Minha mãe sequer sabe ler as letras, né? Mas sabe ler a vida como ninguém, né? E foi com ela que eu aprendi a imaginar, a criar. Ela contava muitas histórias para nós antes de dormir. Toda noite tinha uma sessão de histórias antes de dormirmos, né? Ela nos ninava contando histórias e cantando. E ela cantava muito enquanto trabalhava. É um costume, né? Principalmente das mulheres, de cantar enquanto trabalha. O canto vai seguindo o ritmo do corpo. E é sem dúvida nenhuma uma grande inspiração para mim.
flor do pinho e ponha-se a andar. Amigo e meu amado, valha Deus. Veja a flor do ramo e ponha-se a andar. Veja a flor do pinho, valha Deus. Sela o baiozinho e ponha-se a andar. Veja a flor do ramo, valha Deus. Sela o belo cavalo e ponha-se a andar. Sela o belo cavalo, valha Deus. Apressa-se a amar e ponha-se a andar. Veja a flor do pinho, valha Deus. Sela o baiozinho e ponha-se a andar. Veja a flor do ramo, valha Deus. Sela o belo cavalo e ponha-se a andar. Amado e meu amigo, valha Deus. Veja a flor do pinho e ponha-se a andar. Eu sou uma pessoa que precisa de motivos para viver, sabe? Eu sou de uma região também onde as mulheres ainda sofrem muito com a opressão. Que me perdoem os homens que são parceiros nessa luta pela paridade, por uma relação mais igualitária, né? Mas há de se falar dessas questões. Me parece que o mais fundamental no pensamento de Ria é a partir dessas cantigas, desse poema que essas mulheres faziam aqui, é perceber como que se vivia aqui, como que se comportava, as mulheres se comportavam aqui. E as cousas comuns entre vós, mulleres do século XXI, de distintas partes do Atlántico, e aquelas mulleres do século XII? No fondo, estás cantando os teus desexos, estás cantando os temas universais, non? O amor, tamén unha certa visión da vida, non? Que neste caso ten moito que ver tamén co humor, coa ousadía, con un montón de claves que nos temos, non? Unha das cousas que me chamou a atención cando xa acabara de botarlle o libro, de escoitar o disco, é que Socorro adícalle o disco, adícalle o libro ás mulleres maltratadas, as que sufriron algún tipo de maltrato físico, psicolóxico, que foron afastadas. Non sei se realmente estas cousas que facemos, as cancións, os poemas, etc., sirven para algo, pero sí, de algún xeito, cando unha muller se pronuncia, cando a muller fala pola boca de outras mulleres, axuda como mínimo a concienciar de que somos mulleres libres, que ninguén pode acabar coa nosa vida, nin condicionar os nosos movimentos, non? Cántame algo para rematar. Hai ondas que eu vim ver, se me souberem dizer, por que tarda o meu amigo sem mim, por que tarda o meu amigo. Hai ondas que eu vim mirar, se me souberem contar, por que tarda o meu amigo sem mim, por que tarda o meu amigo. Lavramos um mundo sem respiro, vimos de um mesmo lugar a luz
as longas noites de verão. Somos a lua, lumiar as nossas dores, mulheres sola a explicar as suas cores. Uelê, uelê.